sangue precioso de Xesu Cristo, sendo xustificado gratuitamente pola súa graza mediante a redención que hai en Cristo Xesús, a quen Deus propuso como propiciación pola fe no seu sangue, para declarar a súa xustiza para a remisión dos pecados pasados mediante a paciencia de Deus, declarar vivo deste momento a súa xustiza, para que sexa xusto e xustificador do que cree en Xesús. Romanos. Mentres comían, Xesús colleu pan, bendiciuno, partiuno e doullo aos discípulos e dixolles: tomade, comede, este é o meu corpo. E colleu a copa, deu grazas e doulles, dicindo: bebade todos dela. Porque este é o meu sangue do Novo Testamento, que se derrama por moitos para a remisión dos pecados. Mateo. E mentres comían, Xesús colleu pan, bendiciuno, partiuno e doulles e dixolles: tomade, comere, este é o meu corpo. E colleu a copa, e despois de dar grazas, doulla a eles, e todos beberon dela. E dixolles: este é o meu sangue do novo pacto, que se derrama por moitos. Marcos. E colleu pan, deu grazas, partiuno e doulles, dicindo: este é o meu corpo, que é dado por vós, facede isto en lembranza de min. Así mesmo tamén o cáliz despois da cea, dicindo: este cáliz é o novo pacto no meu sangue, que se derrama por vós. Lucas. Entón Xesús dixolles: en verdade digo-vos, se non comedes a carne do Fillo do Home e bebedes o seu sangue, non teredes vida en vós. Quen come a miña carne e bebe o meu sangue, ten vida eterna, e resucitarei no último día. Porque a miña carne é verdadeira carne, e o meu sangue é verdadeira bebida. O que come a miña carne e bebe o meu sangue, habita en min, e eu nel. Xoán. Solervo-vos a deixar constancia neste día de que son puro do sangue de todos os homes. Porque non me resistín a anunciarvos todo o consello de Deus. Mirade, pois, de vós mesmos e de todo o rabaño, sobre o cal o Espírito Santo os fixo superintendentes para alimentar a Igrexa de Deus, que el mercou co seu propio sangue. Feitos, moito máis, sendo agora xustificados polo seu sangue, seremos salvados da ira por medio del. Romanos. A copa de bendición que bendicimos non é a comunión do sangue de Cristo. O pan que partimos non é a comunión do corpo de Cristo. Corintios. Do mesmo xeito tamén tomou a copa, cando ceou, dicindo: esta copa é o novo pacto no meu sangue. Porque cada vez que comedes este pan e bebedes esta copa, anunciades a morte do Señor ata que veña. Polo tanto, quen coma este pan e beba este cáliz do Señor indignamente, será culpable do corpo e do sangue do Señor. Corintios. Destinándonos para a adopción de fillos por Xesucristo para sí mesmo, sendo os toda a súa vontade, para el oxío da gloria da súa graza, na que nos fixo aceptados no amado. En quen temos a redención polo seu sangue, o perdón dos pecados, sendo as riquezas da súa graza. Efesios. Pero agora, en Cristo Xesús, vós, que ás veces estabades lonxe, achegámonos polo sangue de Cristo. Efesios. Agradecendo ao Pai que nos fixo partícipes da herdanza dos santos na luz, que nos librou do poder das tebras e nos trasladou ao reino do seu querido Fillo, en quen temos a redención, polo seu sangue, ata o perdón dos pecados, Colosenses, que, tendo feito a paz polo sangue da súa cruz, por el para reconciliar todas as cousas consigo mesmo, por el, digo, sexan cousas da terra ou do céu. Colosenses. Dado que os nenos son partícipes de carne e oso, tamén el mesmo participou da mesma, para que mediante a morte destruíse ao que tiña o poder da morte, e dicir ao demo Hebreos. Hebreos. Entón, certamente, a primeira alianza tamén tiña ordenanzas de servizo divino e un santuario mundano, porque facíase un tabernáculo,
a primeira, onde estaba o candelero. A mesa e os pans da proposición que se chama santuario. E despois do ser do vio, o tabernáculo que se chama o Santísimo de Todos, que tiña o incensario de ouro e a arca da alianza cuberta de ouro alrededor, onde estaba a cota de ouro que tiña o maná, a vara de Aarón que brotaba e as táboas da alianza. E sobre el os querubins da gloria facendo sombra ao propiciatorio, do que agora non podemos falar especialmente. Cando estas cousas foron así ordenadas, os sacerdotes entraban sempre no primeiro tabernáculo, cumplindo o servizo de Deus. Pero no segundo ia o sumo sacerdote só unha vez ao ano, non sen sangue, que ofrecía por sí mesmo e polos erros do pobo. O Espírito Santo significa que o camiño cara ao máis santo de todos aínda non se manifestaba, mentres aínda estaba en pé o primeiro tabernáculo, que era unha figura para a época daquela, na que se ofrecían tanto agasallos como sacrificios, que non podían facer perfecto ao que facía o servizo, en canto á conciencia. Que só se mantiveron en carnes e bebidas, de diversos lavados e ordenanzas carnais, impostas sobre eles até o tempo da Reforma. O sendo Cristo vos sumo sacerdote dos bens por vir, por un tabernáculo maior e máis perfecto, non feito a man, é dicir, non deste edificio, nin polo sangue de cabras nin de becerros, senón polo seu propio sangue entrou unha vez no lugar santo, conseguindo por nós a redención eterna. Porque se o sangue dos touros e das cabras, e as cinzas dunha vaquilla que rocía o impuro, santifican para a purificación da carne, canto máis o sangue de Cristo, que polo Espírito Eterno se ofreceu sen mancha a Deus, purificará a túa conciencia das obras mortas para servir ao Deus vivo. E por iso é o mediador do novo pacto, para que, por medio da morte, para a redención das transgresións que houve baixo o primeiro testamento, os chamados reciban a promesa da herdanza eterna. Pois onde hai testamento, tamén debe haber necesariamente a morte do testador. Porque un testamento é de forza despois de que morreron os homes, senón non vale para nada mentres vive o testador. Co cal nin o primeiro testamento se dedicou sen sangue, pois cando Moisés dera todos os preceptos a todo o povo sendo a lei, tomou o sangue dos becerros e dos cabritos, como a oga. Ela escarlata e sopo, e rociou tanto o libro como todo o povo, dicindo, este é o sangue do pacto que Deus vos ordenou. Demais, rociaba con sangue tanto o tabernáculo como todos os utensilios do ministerio. E case todas as cousas son por lei purgadas con sangue, e sen derramamento de sangue non hai remisión. Por iso era necesario que os patróns das cousas nos ceos fosen purificados con estes, pero as propias cousas celestes con mellores sacrificios que estes. Porque Cristo non entra nos lugares santos feitos coas mans, que son as figuras do verdadeiro, senón no ceo mesmo, para aparecer agora na presenza de Deus por nós. Nin aínda que se ofreza a sí mesmo a miúdo, como o sumo sacerdote entra cada ano no santuario con sangue alleo, pois entón debeu sufrir moitas veces desde a fundación do mundo. Pero agora apareceu unha vez no fin do mundo para eliminar o pecado co sacrificio de sí mesmo. E como está destinado aos homes morrer unha vez, pero despois o xuízo. Así que Cristo foi unha vez ofrecido para soportar os pecados de moitos, e aos que o esperan aparecerá selle por senda vez sen pecado para a salvación. Porque non é posible que o sangue dos touros e dos cabritos quite os pecados. Hebreos. Tendo, pois, irmáns, a ousadía de entrar no lugar santísimo polo sangue de Xesús. Hebreos. Do castigo peor, supoñades, será considerado digno aquel que pisou o Fillo de Deus e considerou impío o sangue da alianza co que foi santificado e fixo mal ao Espírito, de graza. Hebreos. E a Xesús, o mediador da nova alianza, e ao sangue da expresión, que fala cousas mellores que o de Abel. Hebreos. Porque os corpos desas bestas,
Coxo sangre é traído ao santuario polo sumo sacerdote por culpa do pecado, son queimados fora do campamento. Por iso tamén Xesús, para santificar o povo co seu propio sangue, sufriu fora da porta. Hebreos, agora ben, o Deus da paz, que volveu de entre os mortos ao noso Señor Xesús, o gran pastor das ovellas, polo sangue da alianza eterna. Perfeccionamos en toda boa obra para facer a súa vontade, facendo en vos o que é agradable. A súa vista, por medio de Xesucristo, a quen sexa a gloria para sempre. Amén. Hebreos. Elixidos sendo a presciencia de Deus Pai, mediante a santificación do Espírito, para a obediencia e expresión do sangue de Xesucristo. Graza e paz multipliquen a vos. Pedro. Sabes que non foches redimidos con cousas corruptibles, como prata e ouro, da túa vana conversación recibida por tradición dos teus pais, pero co sangue precioso de Cristo. Como adumaño sen defecto e sen mancha, Pedro. Pero se andamos na luz, como Él está na luz, temos comunión uns cos outros, e o sangue de Xesucristo, seu Fillo, límpanos de todo pecado. Xoán, este é o que veu pola obra e sangue, Xesucristo, non só pola obra, senón pola obra e sangue. E o Espírito é o que dá testemunho, porque o Espírito é verdade. Porque tres son os que dan testemunho no céu, o Pai, a Palabra e o Espírito Santo, e estes tres son un. E tres son os que dan testemunho na terra, o Espírito, a obra e o sangue. E estes tres coinciden nun. Se recibimos a testemunha dos homens, a testemunha de Deus é maior, porque esta é a testemunha de Deus que deu testemunho do seu Filho. Xoán, é de Xesucristo, que deu testemunho fiel, o primeiro Filho dos mortos e o príncipe dos reis da terra, aquel que nos amou e nos lavou dos nosos pecados co seu propio sangue. E nos fixo reis e sacerdotes para Deus e seu Pai, a el sexa a gloria e o dominio para sempre. Amén. Apocalipse. Cantaron un novo cántico, dicindo, digno de coller o libro e abrir os seus selos, porque fuches morto e redimiches para Deus co teu sangue de toda a familia, lingua e povo. Nación, Apocalipse, e o dixende, Señor, ti o sabes. E díxome, estes son os que saíron dunha gran tribulación, lavaron as súas vestiduras e as branquearon no sangue do año. Apocalipse. E vencerono polo sangue do año e coa palabra do seu testemunho, e non amaron as súas vidas ata a morte. Apocalipse. E vino o ceo aberto, e velaquí un cabalo branco. E o que sentou sobre él chamábase fiel e verdadero, e con xustiza xulba e fai guerra. Seus ollos eran como unha chama de lume, e na súa cabeza había moitas coroas, e tiña escrito un nome, que ninguén sabía senón el mesmo. Que vestíase cunha vestidura mergiada en sangue, e o seu nome chamase Palabra de Deus. E os exércitos que estaban no ceo seguiron sobre cabalos brancos, vestidos con liño fino, branco e limpo. Apocalipse. Iremos firmemente o sangue de Cristo, e vexamos o precioso que é o seu sangue diante de Deus, que, demamado para a nosa salvación, cautivo a graza do arrepentimento para todo o mundo. Epístola de Clemente aos Corintios. E deronlle ademais un sinal que colgara da súa casa unha corda escarlata, xestionando con iso que polo sangue do noso Señor. Haxa redención para todos os que creen e esperan en Deus. Sabedes, amados, como non só había fe, senón tamén profecía nesta muller. Epístola de Clemente aos Corintios. Reveremos ao noso Señor Xesucristo, cuxo sangue foi dado por nós. Epístola de Clemente aos Corintios. A través da caridade o Señor uniu-nos a sí mesmo, mentres que polo amor que nos deu. O noso Señor Xesus Cristo deu o seu propio sangue por nós, pola vontade de Deus, a súa carne pola nosa carne, a súa alma polas nosas almas. Epístola de Clemente aos Corintios. Por iso,
O noso Señor consentiu entregar o seu corpo á destrución para que mediante o perdón dos nosos pecados sexamos santificados, é dicir, pola aspersión do seu sangue. Porque así di a Escritura: Nel foi ferido polas nosas transgresións, nel foi ferido polas nosas iniquidades, e co seu sangue somos curados. Leváronlo como un cordeiro ao matadoiro, e como unha ovella muda diante dos seus esquiladores, así non abriu a boca. Epístola xeral de Bernabé. Moi que sendo seguidores de Deus, e movidos polo sangue de Cristo, cumpriches perfectamente a obra que era con natural para vós. Epístola de Ignacio aos Efesios. Ignacio, que tamén se chama Teóforo, a Santa Iglesia que está en Tralles en Asia, amado de Deus, Pai de Jesucristo, elixido e digno de Deus, paz pola carne e sangue, e paixón de Jesucristo a nosa esperanza. Na resurrección que é por él, que tamén sordo na súa plenitude, continuando no carácter apostólico, desexándolle toda alegría e felicidade. Epístola de Ignacio aos Traians. Por iso, vestindo a mansedume, renóvase na fe, é dicir, a carne do Señor, e na caridade, é dicir, o sangue de Xesucristo. Epístola de Ignacio aos Traians. Desexo o pan de Deus que é a carne de Xesucristo, da descendencia de David, e a bebida que desexo é o seu sangue, que é amor incorruptible. Epístola de Ignacio aos Romanos. Ignacio, que tamén se chama Teóforo, a Iglesia de Deus Pai e ao noso Señor Xesucristo, que está en Filadelfia en Asia, que obtivo misericordia, estando fixado na concordia de luz. Alegrándose sempre na paixón do noso Señor, e cumprido en toda misericordia mediante a súa resurrección. Alegría, sobre todo, se están unidos co bispo, e os presbíteros que están con él, e os diáconos designados sendo a mente de Xesucristo, a quen estableceu sendo a súa propia vontade en toda firmeza polo seu Espírito Santo. Porque non hai máis que unha carne do noso Señor Xesucristo, e unha copa na unidade do seu sangue, un altar, epístola de Ignacio aos Filadelfios. Que teño observado que estades asentados nunha fe inamovible, como se estivese escravado na cruz do noso Señor Xesucristo, tanto na carne como no espírito. E son confirmados no amor a través do sangue de Cristo, estando plenamente convencidos das cousas que se relacionan con noso Señor. Epístola de Ignacio aos Esmirneos. Que ninguén se engane a sí mesmo, tanto as cousas que están no ceo como os anxos gloriosos e os príncipes, sexan visibles ou invisibles, se non creen no sangue de Cristo, será para eles a condena. Epístola de Ignacio aos Esmirneos. Saúdo ao teu digno bispo e ao teu venerable presbiterio, e os teus diáconos, meus compañeiros de servizo, e todos vós en xeral, e cada un en particular. No nome de Xesucristo, e na súa carne e sangue, na súa paixón e resurrección tanto carnal como espiritual, e na unidade de Deus contigo. Epístola de Ignacio aos Esmirneos. A quen están sometidas todas as cousas, tanto as que están no ceo como as que están na terra, a quen toda criatura viva adorará, quen chegará a ser o xuíz dos vivos e dos mortos. Cuxo sangue exixirá Deus aos que creen nel. Epístola de Policarpo aos Filipenses. Pero os que non guardan os seus mandamentos, foxen da súa vida e son adversarios dela. E os que non seguen os seus mandamentos, entregaránse á morte, e cada un será culpable do seu propio sangue. O terceiro libro de Hermas. Iso, pensaron uns cos outros se debían ir demostrar estas cousas a Pilato. E mentres aínda pensaban niso, víronse de novo o ceo abrirse un certo home que baixaba e entraba no sepulcro. Cando o centurión e os que estaban con él viron estas cousas, foron de noite apurados a Pilato, deixando o sepulcro que estaban vixiando, e contaron todo o que viran, moi angustiados e dicindo: Verdadeiramente era fillo de Deus. Pilato respondeu e dixo: Eu son puro do sangue do fillo de Deus.
Entón todos achegáronse e rogáronlle que mandase ao centurión e aos soldados que non dixesen nada das cousas que viran, pois mellor lle ven que sexamos culpables do pecado máis grande diante de Deus. E non caer en mans do povo dos xudeus e ser apedreado. Pilato mandou, pois, ao centurión e aos soldados que non dixesen nada. O evanxeo perdido sendo Pedro. Entón a palabra de Deus chegou a Adán e díxolle, ó Adán, como ti derramaste o teu sangue, eu derramarei o meu propio sangue cando me fala a carne da tua descendencia, e como moleches, ó Adán. Tamén molerei eu, e como ti construíches un altar, tamén che farei un altar na terra, e como ti ofreceches o teu sangue sobre ele, así tamén ofrecerei o meu sangue sobre un altar da terra. E como pediches perdón a través dese sangue, así tamén farei que o meu sangue perdoe os pecados e borrarei as transgresións nel. O primeiro libro de Adán e Eva. De novo, no que se refire á orga da vida que buscas, non che será concedida hoxe, pero o día que derrame o meu sangue sobre a tua cabeza na terra do Gólgota. Porque o meu sangue será para ti a orga da vida nese momento, e non só para ti, senón para todos os da tua descendencia que creen en mí, que lles sexa para sempre o descanso. O primeiro libro de Adán e Eva. Deus díxolle ademais a Adán, así tamén me sucederá na terra, cando me atravese o sangue fluya sangue e a orga do meu costado esvara sobre o meu corpo. Que é a verdadeira ofrenda, e que se ofrecerá no altar como ofrenda perfecta. O primeiro libro de Adán e Eva.